A relación das institucións do ensino superior israelís socias da USC ca ocupación e o apartheid. A Academia Bezalel de Artes e Deseño. A USC é socia da Academia Bezalel a través do proxecto ESPRIT. O ESPRIT é un proxecto Tempus da Unión Europea liderado pola Universidade Ben Gurión. O seu obxectivo é estudar os roles sociais e públicos das institucións de educación superior en Israel para mellorar o seu impacto. Irónicamente, un dos roles principais destas institucións, como demostra o informe de BDS Galiza, é o seu apoio ao rexime racista e militarista de Israel. Parte das residencias para estudantes da Academia Bezalel atópanse na colonia ilegal French Hill, en Xerusalén Este, unha colonia ilegal en territorio palestino ocupado, violando claramente o dereito internacional. Para máis información sobre a vinculación da Academia Bezalel coas políticas de Israel, consulta o informe de BDS Galiza dispoñible na seguinte dirección: